Leva unha camisa branca de liño que ven sendo unha chambra, non é tan longa como a da muller, e por debaixo leva un pantalón de liño que antiguamente se chamaban cirolas. Os calzados son zamancas, calquer zapato así con cordón tipo botín ou así, para a festa pode valer. Pois agora vamos a por o chaleque, que este por exemplo é de doble traspaso, de doble botonadura. Tamén pode ser o típico chaleco de traspaso simple, sencilliño, dianteiros de pano e espalda de liño. E despois se les levan a faixa, teme que axudar el. Pon aí e entonces el empeza a enroscar. Facía un pouco de adorno, pero era para aguantar as costas, para os esforzos, para o frío. As polainas eran para que non se lle mancharan as cirolas, eso unha. Despois como reforzo, estas son de tela, son económicas. Antes, antiguamente levábanas tamén de coiro. As de coiro as usaban moito para ir ao monte, o toso, para non picarse. Despois eles, pasalle como as mulleres, sempre levaban a cabeza cuberta, tanto para o sol como para o frío. En este caso temos un pucho, que de lá, tipo visera, non lle falta nada, ir a traballar.